A Consellería do Mar abre o prazo para solicitar axudas de modernización dos equipamentos portuarios dotados con 10 millóns de euros. Villaverde garantiu o arranxo do pantalán de Testal afectado recentemente polo mal tempo. Este sábado a conselleira do Mar, Marta Villaverde, visitou a lonxa de Testal acompañada da directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez, e do patrón maior de Noia, Santiago Cruz. A titular do Departamento de Mar apuntou que confrarías, agrupacións, organizacións de produtores, cooperativas, mariscadoras e redeiras poden solicitar axudas da nova orde habilitada pola Xunta para a modernización de equipamentos e infraestruturas dos portos pesqueiros de Galicia. Unha orde moi importante para cofradías como Noia, para outras organizacións sectoriais, profesionais, marisqueiras, redeiras, calquer organización sectorial pode acceder a estas órdenes de axudas que este ano sácase con un importe de 10 millóns de euros entre este ano e o ano 2027. E son unhas axudas destinadas a mellorar as condicións de traballo, a mellorar as descargas, tamén a trazabilidade e o control dos produtos marisqueiros e que son fundamentais para entidades como Noia. Podemos ver aquí distintas inversións feitas en base a esta orde nas distintas anualidades. Ademais de mellorar as condicións de traballo, tamén impulsan a eficiencia enerxética. E tamén a garantir esa trazabilidade dos produtos que se pon a disposición dos consumidores. Esta orde ten como novidade a posibilidade de solicitar anticipos ou pagamentos a conta sen ter que presentar garantías. A conselleira destacou que se promoven diferentes tipos de axudas, xa que haberá máis liñas. Desde a Consellería facemos un esforzo por tramitar a final de ano moitas órdenes importantes para o noso sector, tanto marisqueiro como pesqueiro, e poñelas en xaneiro, casi todas, a disposición para ejecutarse durante todo o ano. Esas das que mencionas son unha orden para a mellora da conservación e a mellora da rentabilidade de bancos marisqueiros que están tendo problemas e que se pon a disposición para que podan facer proxectos donde facer accións para a recuperación dese banco e tamén para mercar semente ou calquer outra actividade, apoia calquer outra actividade para a recuperación deses bancos. O patrón maior da Confraría de Noia, Santiago Cruz, agradeceu o impulso da Consellería e a aposta por esta liña de axudas. No seu caso, Testal viuse mellorada en diferentes aspectos grazas ás anteriores subvencións. Temos aquí un lavado de caixas, de contenedores, limpiadoras, chimpíns. Esta última vez deronnos un chimpín de 120.000 euros, que é moi servicial para todas as embarcacións, que temos 400 e pico de embarcacións para varalas e limpialas. Hai limpiadoras tamén nos viñan dúas subvencionadas. E, eu teño que dicir que cando pedimos algo que necesitamos, que a cofradía sempre pide o que necesita, sempre a Consellería correspondeu. Eso está clarísimo, non? Villaverde afondou unha situación na que se atopa o pantalán de Testal, que presenta danos logo do tren de borrascas que está a afectar a Galicia. Estamos deixando moitas incidencias en todas as instalacións portuarias que estamos atendendo. Acabamos de dar aviso desta incidencia, que creo que foi esta noite. Virán canto antes, sobre todo, manter a seguridade da estrutura, que non sexa un peligro para ninguén, e despois arranxala e poder recuperar a súa funcionalidade e que poida seguir usándose polo sector. No referente á nova liña de axudas impulsada pola Consellería do Mar, apuntou que o seu obxectivo é fomentar que o sistema portuario sexa máis eficiente en todos os sentidos. Os interesados nesta orde poden consultar a información pertinente na sede electrónica da Xunta e nas oficinas ESMAR.